Stop. Dende neno, algúns soñan con tocar o ceo, con levantar a Champions ou xogar en estadios repletos. Pero para min, buscaba algo diferente. A miña única meta e a miña maior obsesión era suar a camiseta de Batallines. No verán de 2022 prepareime durante meses. Cheguei dos primeiros ás probas e alí intenteino todo. Deixei alma en cada sprint, en cada balón dividido. Cría que a paixón era suficiente para gañarse un oco. Señor Torres. Pero a xente que alí se atopaba demostroume que o fútbol de barrio é moi cruel. Mentras a outros os admiraban, a min miráronme de arriba abaixo. Brais Caetano. Ríronse e sinaláronme a porta. Dixéronme que non valía para isto. Ese foi o primeiro golpe. Pero eu era teimudo. En 2023 volvín intentalo. Adestrei máis, loitei máis. O resultado? O mesmo desprezo. Outra vez á rúa, mandáronme de volta á bancada sen piedade. Pensei que se non me querían no verde, aceptaríanme como seu maior fan. Convertín o meu cuarto nun santuario, idolatreinos, traguei o orgullo e decín amalos dende a barreira. Ata ese día no hotel. Saíron, asinaron a todo o mundo, pero a min apartáronme como a un can. Miráronme con noxo, chamáronme pesado, tratáronme como lixo diante de todos. E aí algo fixo clic. Acabouse. O amor cego morreu e naceu o monstruo. Canalicei todo ese odio. Se o fútbol non me quería, a lei acolleríame. Comecei a prepararme as oposicións á policía. Cada flexión era un insulto que me tragara. Cada dominada era unha promesa de vinganza. O meu corpo cambiou. A miña mente endureceuse. Xa non quería xogar con vós. Quero destruirvos. Pecheime na biblioteca, comín o código penal, páxina por páxina, mentres vós bebíades e facíades o ridículo nos campos de terra. Eu estudaba ata sangrar polos ollos. Motivábame ás 3 da mañá vendo a influencers opositores, repetíndome unha e outra vez que a placa ía ser a miña guillotina. Todo ese esforzo de facer cola ás 7 da mañá na Conchi ían valer a pena. Entón, chegou o ansiado momento. Despois de moito tempo, logreino. Xurei o cargo, déronme a placa e a autoridade e o poder absoluto do Estado. E entón comezou a cacería. Pensabades que a vosa mala sorte esta tempada era casualidade? Idiotas! Eu estiven na volta ao bar no verán. Seguimos paso a paso ata Santiago. Gravei cada pinga da maldita pócima do míster. Fun testemuña do secuestro de Coballes e contei os billetes dos maletíns de Custer. Non se me escapou nada, seino todo. Pronto, Matallines vai caer.